Ben, imos seguir avanzando un poquinho nas xornadas. Vou presentar a seguinte relatora, que é Carmen Suárez Nieta. Benvida, Carmen. Carmen Suárez é licenciada en Psicoloxía, xente de igualdade de oportunidades para as mulleres e monitora de inserción de colectivos en risco de exclusión social. Foi xefa de proxecto na posta en marcha da Rede de Dinamización da Sociedade da Información en Galiza entre 2007 e 2010. Impulsora de iniciativas como Fálame de San Sadurniño, Miradas Novas, Faladas de Muller ou Chanfaina Lab, en actualidade é dinamizadora TIC da Rede CEMID no Concello de San Sadurniño. A súa ponencia chamase Fálame de San Sadurniño, construindo a memoria social dunha comunidade rural. Adiante, vale. Moitas grazas. Bo día a todas e a todos. En primeiro lugar, obligado agradecemento á organización, a BAMAD Galicia e á Fundación Olga Gallego por invitarnos a estar aquí nestas xornadas que me parecen moi interesantes para compartir este pequeno proxecto que facemos en San Sadurniño. Hoxe vou vos falar de Fálame de San Sadurniño e teño que facer unha confesión, que me gusta moito facer Fálame, pero que me gusta moi pouco falar de Fálame. Bueno, imos alá. Fálame de San Sadurniño é un proxecto que xurde nun concello pequeno, na zona de Ferrolterra, moi rural. O contexto é o seguinte: 7 parroquias moi diseminadas no territorio en 100 km cuadrados, 2.700 habitantes e un núcleo de asociacionismo de 27 asociacións de todo tipo, culturais, veciñais, etc. Cando cheguei a San Sadurniño no 2013, atopeime isto que vos acabo de comentar, esa situación complexa. Eu cheguei como dinamizadora das TIC, como dinamizadora, que me gusta a mí chamalo, máis que como axente TIC, que como nos chaman na Rede CEMID da Xunta. Cando cheguei no 2013, eu tiña unha aula CEMID desde onde tiña que facer o meu traballo. Eu viña de Asturias, aterrei en Galicia por motivos vitais. A Rede CEMID, por se non coñecedes o que é unha rede de aulas, Rede CEMID de centros para a modernización e inclusión tecnolóxica de Galicia. E as persoas que atenden esa aula son axentes TIC. Mais menos hai 90 concellos en Galicia que teñen unha aula destas características e San Sadurniño ten unha delas. Pois ben, como dicía, cando cheguei a esta aula atopeime algunhas das dificultades comentadas do contexto de San Sadurniño e do territorio. E, entre outras cousas, tiven que facer ou achegar ao meu traballo e a alfabetización digital, que era o obxectivo, ás parroquias. As 7 parroquias, montando un aula itinerante, que viña a ser o meu coche, montando os portátiles e percorrendo as parroquias como unha misioneira das TIC. He de recoñecer que cando cheguei era todo bastante negro, porque non tiña moi claro por onde empezar, o que facer para atraer a cidadanía, o público obxectivo do meu traballo era a xente maior, a xente máis alonxada das novas tecnoloxías, e mostrarlles a utilidade e axudalas na súa vida. E non sabía como interesar a estas persoas para que participaran nesas actividades. Como comentaba antes, cheguei como axente TIC, pero co tempo, traballando con moita paciencia, conseguín pasar de axente TIC a rapaza dos ordenadores. E foi nese momento cando me din conta da gran potencial que tiña as TIC tamén para a memoria, que é o tema que nos ocupa hoxe, e
sendo rapazados ordenadores, foi cando puiden facer moitas actividades, cando tiña a confianza da xente e cando me consideraban xa unha máis do pobo, e non asturiana, a xente TIC que está aí cos ordenadores. De todas as iniciativas que temos en Fálame, o que fixemos no entorno de Fálame de San Sadurniño, vou destacar somente 3. O primeiro chanzo, unha vez que xa era rapazado os ordenadores e que xa tiña algunhas ideas de por onde xa coñecía o territorio, xa coñecía a veciñanza, pois a primeira iniciativa, actividade, foi unha iniciativa moi sinxela que é Fotos Faladas, é un obradoiro de fotos faladas, digitalizábamos as fotos, gravábamos un audio contando a historia desa foto e xa está, unha cousa moi sinxela. Empezamos o primeiro obradoiro con 9 persoas. Que pasou? Que o colgamos en internet, o movimos para as redes sociais e esa iniciativa tivo moito éxito porque a veciñanza de Sansa se escoitaba, e é que me escoitou a miña neta e gustou moito. Bueno, tivo moitísimo éxito e replicamos e repetimos máis obradoiros de fotos faladas. De feito, nas outras actividades formativas normais da aula, como de iniciación a internet e outro tipo de cousas, integrei no último día do obradoiro esta actividade de fotos faladas. Eran outro tipo de obradoiros, pero o último día o reservábamos para que a xente pudera traer fotos, aprender a digitalizalas, contar a historia e compartilas co resto do mundo. E quen fala en esas faladas que lle chamamos? Pois veciños, veciñas, tamén xente de fora de San Sadurniño que se achega e que ten algo que aportar, tamén historiadoras, arqueólogos, poetisas, artistas, políticos e políticas, alumnado do CPI de San Sadurniño, e, bueno, todo tipo de xente do Concello. Asociacións culturais, deportivas, aí vedes o equipo femenino de fútbol, por exemplo, a Asociación de Veciños de Lamas, o grupo de baile de danza Brío, pois unha empresa de a panadería, o Enxerto, ou unha empresa, por exemplo, de ervas de Cabeiro. Pero non somente falan as persoas, tamén outro tipo de referencias falan de San Sadurniño. E aí estivemos traballando moito nos primeiros anos de buscar e atopar calquera referencia de San Sadurniño por exemplo, en fotografías, en literatura, arquivos, en internet, na prensa local, en pinturas. Aí vemos, por exemplo, unha pintura de Asterio Mañanós, que pintou en San Sadurniño porque veraneaba ali. En Maldemoitos, unha obra de teatro que tamén se desarrolla en unha das parroquias de San Sadurniño, os sons de unha fervenza, documentos da televisión, vídeos domésticos, bueno, e todo ese conjunto de outras referencias que tamén falan de San Sadurniño e que, aparte das nosas búsquedas, moitas das persoas que colaboran, tamén temos persoas que están en archivos ou que traballan fora do noso Concello e que cando atopan algo de San Sadurniño nos lo fan chegar. Os obxectivos de Fálame de San Sadurniño no seu conxunto, ademais, o primeiro obxectivo é reducir a fenda digital no rural, empoderar a comunidade a través da tecnoloxía e facer que esa tecnoloxía lle sexa máis accesible e recuperar, utilizando tamén a tecnoloxía, esa memoria esa colectiva e preservar as historias e as vivencias da veciñanza e, como decía, fomentar ese orgullo e esa cohesión local que conseguimos. Un segundo chanzo, unha segunda iniciativa, teño unha horta en San Sadurniño. Isto é un grupo de mulleres, 5 mulleres maiores, que crearon un canle de YouTube en el que se subían vídeos grabados por elas cos móviles contando, trucos e tarefas tradicionais das hortas, como cultivar cacahuetes, que son grelos, como cultivar garbanzos ou plantar leitugas, ou como combatir o mildio, etc. Fixeron 64 vídeos, tiveron moitísimo éxito e moitísimos visionados na canle de YouTube.
E unha seguinte iniciativa é Chanfaina Lab. Chanfaina Lab empezamos no 2014 e con Chanfaina Lab dimos un paso cualitativo e intentamos convertir a veciñanza en cineastas, en directores, directoras, actrices, partimos un obradoiro de teatro e é un festival diferente porque é un festival onde se ven a facer películas e non a velas. Brevemente, o explico en que consiste. Invitamos a cineastas galegos e galegas, exemplo da talla de Jaione Camborda, Oliver Laxe, etc. Pois cada ano invitamos máis ou menos 10 persoas, cineastas, homes e mulleres, a pasar un fin de semana en San Sadurniño. A maioría non coñecen San Sadurniño, nunca estiveron ali e teñen que facer unha peza de 3 minutos, 5 minutos sobre algo de San Sadurniño que lles chame a atención. Fálame de San Sadurniño tamén supón unha fuente de inspiración para esa xente que vai o primeiro que mira a web. Entón, atopa, por exemplo, unha nova de 1910 como fixeron este ano, de unha muller que foi apaleada porque roubaba gatos e con eso fixo unha peza e implicou a 50 persoas de San Sadurniño que van sair en esa peza dando algún testimonio. Unha vez pasado ese fin de semana, en febreiro, facemos unha proxección de todas esas pezas. Esa xente invitada convive e comparte fin de semana con xente de San Sadurniño que tamén, sin ser persoas profesionais do audiovisual, fan as súas pelis cos seus móviles. Simplemente teñen que ter ganas de facer e poñerlle o corazón á película ou ao vídeo que fan. Esta chanfaina fixemos cerca de 200 curtas producidas neste festival e, como decía, en febreiro se proxectan esas pezas. Que ocorre con esta iniciativa? Por exemplo, o meu compañeiro na Casa de Cultura proxecta unha película, paga 400 euros do canon e van 4 persoas. Sin embargo, en esta iniciativa é tanta implicación veciñal que en febreiro non cabe ninguén máis na Casa de Cultura, porque hasta nos temos que sentar no chan da cantidade de xente que quere ir a ver que fixeron esos artistas locais e de fora para mostrar alguna visión de San Sadurniño diferente. É un espacio de convivencia interxeracional, é unha forma de democratizar a expresión do audiovisual e nos gusta moito chamalo a festa da tolerancia, porque Jaione Camborda, profesional, fai unha peza maravillosa, ou fixo unha peza maravillosa, pero Abel, un albañil retirado, tamén fai pezas maravillosas sin que el supiera que podía facelas. E todo iso porque nos intentamos motivar a xente a que participe e, de feito, esta é toda xente local, xente maior, rapacería. O primeiro nos enorgullece moito porque o primeiro ano levamos 9 edicións. O primeiro ano a participación local era 0, porque, por exemplo, Abel, ese que vemos aí arriba, que facía videocartografías, decíamos, gravando muiños e ríos e cascadas e explicando, decía que el non podía participar e competir con Oliver Laxe, non podía, lle daba vergüenza. Convencimos e o segundo ano participou. Pois o primeiro ano 0% participación veciñal, local, e esta última edición o 70% de persoas participantes na chanfaina xa era xente local, porque xa non se eliminaron os complexos e a xente de fora, cando ven, xa se asusta, porque hai moito nivel en San Sadurniño, porque ano a ano impartimos obradoiros de filmación, de montaxe, etc., de interpretación, e, Chanfaina Lab para San Sadurniño é algo moi relevante. Agora vou falar da web, da propia web de Fálame de San Sadurniño, como contenedor de estas iniciativas que acabo de falar e de outras máis que deixo no tintero por falta de tempo. Aquí
onde converxen todas esas historias, unha plataforma en liña que dá voz e espacio a todas esas memorias individuais, as faladas, as pelis, as historias, os vídeos da horta, e crea unha rede de recordos accesible para toda a veciñanza e a xente tamén de fora. Que ocorre que unha das dificultades que tiñamos cando traballamos con tanto material é a organización e facelo accesible para a cidadanía. Sobre todo, nos importaba moito facelo accesible e moi intuitivo para esa xente con a que eu traballo, que é xente maior con máis dificultades de uso das TIC. Pois organizamos basicamente en categorías, en cronoloxía, relatores e relatoras, a las personas que falan as fotos, que lle damos moito protagonismo, e a xeolocalización no mapa e por parroquias. Vou mencionar agora algúns aspectos destacables do proxecto no seu conxunto de Fálame de San Sadurniño. Entre outras, destacaré en primeiro lugar, porque o meu traballo este é un dos obxectivos, Fálame unha ferramenta TIC. Converteuse nunha ferramenta sinxela e eficaz para chegar ás TIC á cidadanía e mostrarlle esa utilidade, porque é unha ferramenta moi motivadora. Cando a xente participa, leva fotos, digitaliza, as fala, as volve a reproducir na web, a xente comenta que lles gustaron moito, que se escoitaron, pois se enorgullece, se xente partícipe desa comunidade e empeza a participar con máis fotos e sempre entre nós en San Sadurniño, cando nos atopamos por la rúa, na tenda, cando me faz unha falada? Ou teño unha falada moi bonita que te podo facer? Pois xa quedamos e xa organizamos o asunto. Bueno, pois como decía, converteuse unha ferramenta para mostrarlle a utilidade á cidadanía. E tamén, Fálame é unha rede democrática, porque pareceme interesante destacar que se establece unha relación moi democrática entre a comunidade e os materiais que nos aportan, que non son só fotos faladas, porque tamén son documentos que se atopan en casa, que atopan en os archivos, ou documentos literarios. Bueno, esta relación, como decía, democrática, se establece de abaixo arriba, e non hai unha persoa, unha intermediación culta que decide que o que non debe estar. Todo é, dentro dunha lóxica, todo é aceptable e todo ten sitio en Fálame de San Sadurniño, todo aquilo que queren compartir. Outra cuestión interesante é a diversidade, tanto de emisores como de soportes. Emisores que misturamos o pasado e o presente, homes e mulleres, empresas, grupos de música, cancións, cine, deportes, os soportes, as fotos faladas que falamos, pero tamén os vídeos, os xornais, imaxes, mapas, documentos e músicas. E todo eso tamén dá un punto de... O sea, dá pé a moitas interpretaciones e, ás veces, sobre un mismo feito histórico, pode ser, hai varias interpretaciones diferentes e diferentes puntos de vista que enriquece de unha maneira salientable o proxecto. Tamén, outro aspecto a destacar é a continuidade da historia, porque, digamos que o presente é memoria e o pasado aínda é presente. Esa continuidade da historia que refleja o devalar de San Sadurniño e, sobre todo, que mesturamos o tempo da memoria, pasado e presente. Aí collen unha captura da web, pois vamos desde o ano 1, falando dos castros, hasta este ano, donde o último subido é o pano de seda, unha das pezas que se fixeron na chanfaina. En resumen, gustanos dicir que Fálame é como o cerebro digital de San Sadurniño. Todas as entradas e todos os materiales que temos en Fálame están cheos de hiperenlaces, de hipertextos, e estes hipertextos veñen a funcionar como as sinapsis neuronais que pasan da memoria episódica, digamos que a memoria episódica sería cada foto falada, sería unha memoria episódica, a memoria colectiva, que todo o seu conxunto do proxecto de Fálame,
ou a memoria sensorial, que serían esas imaxes, esos sons e esas voces. As fotos falan e conteñen emoción, e esa emoción é a que, digamos, pone en marcha esa dopamina que move esa sinapsis. Agora, vou poñer un exemplo, 3 minutos de vídeo, e imos ver como cobran vida todas esas historias que fai a xente. Pois fotos faladas en curso que imos facer hoxe, chamamos fotos faladas, retoque fotográfico e edición de audio. Neste curso, a xente que participa, o que facemos é escanear as fotos antigas ou traer fotos xa digitalizadas, logo se retocan, se é preciso, con un programiña de retoque fotográfico, buscamos no Google Maps a xeolocalización de onde foi feita esa foto para ubicala no mapa, e despois gravamos o audio explicando a historia desa fotografía. Ti acordaste cando se fixo a... A ver... Debería saltar aí, non? Pois fotos faladas en curso... Bueno. Aquí se ve, pero aí non. Sí, aquí se ve, ali non. Espera. A ver, onde está o rato? Bueno, teño que salir entón da presentación. Vale. Bueno, disculpade, imos alá. Pois fotos faladas en curso que imos facer hoxe, chamamos fotos faladas, retoque fotográfico e edición de audio. Neste curso, a xente que participa, o que facemos é escanear as fotos antigas ou traer fotos xa digitalizadas, logo se retocan, se é preciso, con un programiña de retoque fotográfico, buscamos no Google Maps a xeolocalización de onde foi feita esa foto para ubicala no mapa, e despois gravamos o audio explicando a historia desa fotografía. Ti acordaste cando se fixo a nosa asociación de veciños? A Asociación de Veciños de Luís de Feta fíxose no ano 1978. Nesta foto podemos ver a Dolores Sendán aló polo ano 1967. Supoño que estaría esperando a que ferveran as patacas, porque era unha persoa a que non lle gustaba que as patacas se esmagaran. Entonces, a súa paciencia, ali se sentaba e ali esperaba a facelo xantar. Veñen sendo máis conocidas como Dolores da Reina e máis Maruja do Forno, e están lavando na Fonte do Conto. As pinturas murais de Igrexa Feita datan do século XVI. Están situadas no muro do fondo do presbiterio. Esta son eu, María Romero, aos 40 anos aproximadamente, quedei sola. Marchou o marido para fora, eu que facer de todo. O meu bisavó Antón Hermida durou case 100 anos. Nos últimos tempos non lembraba nin quen era, pero esta foto axúdanos a reconstruir a súa historia. Tivo 9 fillos. La foto con historia que les quiero compartir fue tomada en Lamas en 1980. En ella están mis tíos abuelos. En el año 2012, armado con esta foto en la mano, fui a Lamas a buscar la casa. Estoy aquí para decirte, amor. Desde aquí, desde Radio Alegría, queríamos mandar unos saludos a unha xente que está disfrutando deste verán de 1966, aló, na playa de San Sadurniño. De pronto dijimos, uy, qué bonito lugar Galicia para volver a nuestros orígenes de ingenieros agrónomos y empezar a producir algo. Así nació Flor Galicia. Conta a lenda que, cando os mouros gobernaban en Galiza, nunha parroquia de San Sadurniño, chamada Igrexa Feita, entón o rei tivo que fuxir no seu caballo, levando o tesouro escondido. Pois eu son miembro dun dos hermanos da empresa Andadura Hermanos Casanova, que empezamos fai moitos anos, xa nos vende algo de herencia, hasta de meu bisabuelo. Empezamos a criar potros, potras e a desbravalos, a montalos, iniciámolos.
Eu, dende pequeno, sempre debuxando. Eu facía debuxos na escola, recoñezo que era un mal estudiante, pero por qué? Porque sempre estaba debuxando. Agora xa vemos un muíño aquí máis abaixo, xa vemos que é pequeno, non é moi grande. Xa estamos chegando aquí a ele. Está metido aquí nun furado para baixo, que está todo cheo de silvas. Pero, bueno, é que leva moito tempo. Este é un exemplo de un resumen de algunhas das faladas. Como vedes, ten cabida a creatividade a hora de falar as fotos. Mais menos 300 e pico personas teñen colaborado no proxecto. Levamos moitos anos, pero, bueno, é un concello pequeno, con pouca poboación, e conseguimos. Ben, agora para ir rematando, é importante tamén que vos comparta algúns dos datos do proxecto da web de Fálame. Ten 1125 historias, 400 e pico documentos, 300 e pico vídeos e, como decía, 315 persoas que participaron con faladas, con achegas e colaborando no proxecto. Hai cerca de 8.000 fotografías digitalizadas que están a disposición do resto do mundo. E tamén agora voume poñer un pouco fachendosa porque tamén recibimos recoñecementos e premios. Por exemplo, Fálame, un dos recoñecementos importantes, Premio Rodolfo Prada de Xestión Cultural, un premio a nivel europeo de promotores de envellecemento activo, que decían, bueno, eu digo promotores de idade activa a través das TIC. O proxecto de Teño unha horta tamén recibiu moitos premios e recoñecementos, a mellor webserie en Carballo Interplay ou da Fundación do Musby como mellor iniciativa cultural dirixida a persoas maiores. E tamén Chanfaina tivo algún recoñecemento, o último no 22, pola Academia Galega de Audiovisual, o premio José Seller como mellor iniciativa relacionada co audiovisual. E xa para rematar, pois novos retos, pois nesas andamos. Agora os obradoiros que estou impartindo son de ChatGPT para xente maior que está flipando, de impresión 3D, porque cando cheguei no 2013 a aula tiña ordenadores bellos e punto. Agora temos impresoras 3D, temos gafas de realidade virtual, temos kits de robótica, bueno, tablets, ordenadores novos, temos de todo. Pero, bueno, os que estou impartindo agora son ChatGPT, que o teño que repetir porque hai bastante xente interesada, e de impresión 3D. Estamos con esos dous nestos meses. E, bueno, como decía, nesas andamos e tamén buscando e descubrindo a aplicación de estas novas tecnoloxías no noso rural e entre a nosa xente. En definitiva, a viaxe non termina aquí, a memoria de San Sadurniño sigue crecendo no pasado, no presente e adiantando tamén o futuro. E para rematar, vou poñer unha sonrisa. E vou explicar un poquinho por que poño isto. Este é un vídeo das mulleres de Teño unha horta. Penso que todo o mundo veu este vídeo alguna vez. Sí, non? Bueno, non, vale. Este foi un vídeo que se fixo viral. Entón, técnicamente é o peor de todos, os que fixeron as mulleres. Pero, bueno, gravaron isto na horta, o colgamos na canle de YouTube e o día seguinte, ou a semana, non me acordo, o teléfono non paraba de sonar pola mañá. E que pasa? Que se fixo viral o vídeo nos medios nacionais, na prensa, na televisión, Ana Rosa chamando para que foran ao programa, Buenafuente, foi un disparate. Chegou un momento que despois de toda a semana atendendo medios xa dixemos, acabou, xa non podemos máis. Ata un medio digital de Australia se fixo eco de isto. Bueno, entón, tamén en confianza elas son boas actrices, é dicir, porque a prensa o que reflejou é
unas mulleres galegas atoparon marihuana na horta e, Dios mío, e hasta a Guardia Civil de San Sadurniño nos chamou para dicir, me chamaron de Madrid, que está pasando coa marihuana? E dixemos, nada, hombre, que non é ni marihuana, seguramente o cáñamo, bueno. Como lle puseron un pouco de conto, que son moi divertidas, bueno, pois para rematar, e xa pasei ese, como os decía, ese momento que me costa a mí de falar en público, xa está rematando, e vámonos poner unha sonrisa antes do final. A ver se me funciona. Bueno, vou ir directamente á carpeta e así o aseguro. Dalle volumen que se escoita moi mal. Que? Outra vez? A ver que é? A ver que? Onde está? Está pechada. Vale. Agora sí. Que? Dixo que enseñar unha cousa, pero A ten ver- que ser secreto, A ver que é? A ver que? Ten que ser secreto, porque isto eu non sei. Ai, madre mía. Ai, madre mía. Pero isto é marihuana. Ai, Dios mío. Pois claro, pois naceu aí. Naceu? Naceu. Ai, non digas nada que van nos levar presas, o démame nunca. Se vai vir a Guardia Civil. Ai, como vaemos presas. Ai, Dios mío, eu xa non Pero logo naceu che. enseñar, xa nin se non che enseñar. Naceu che. Naceu muller. Ai, madre mía, querida. E sabes en que viña? En que? Na comida dos loros. Ai, madre mía, por iso os loros cantan tanto. Ai, Dios mío. Pois sí, deu-me de sementar tamén este girasoles. Pois mira que eu ahora levo unha temporada que falo pouco, vou ter que comer algunha desas, a ver. Si algún día estou así media tatarei, xa sabes de que ven a cousa. Bueno, en mi vida se vin cousa a maneira, ai. Estamos ben agora. Estamos, sí, no. Xa estábamos por boa xente. Ora acabamos. Bueno, Ai, Dios mío. ahora estaremos coa pantoja con todas esas na cárcel. Eu non sei. Pero pasa que non vamos estar tan miradas. Non vamos ter tan Bueno, pois o peor é ahora para preparala, que eu non sei como. Pero iso que é de fumar ou de esnifar ou de que? Vamos ter que mirar en internet, eu non sabía porque... Porque eu non sei. Eu non sei. A mí o de esnifar é eso que teño o fociño grande. Pero... A mí non me jana. Oix. Ese é de cigarro. É peor é que nos caen os dentes. Ai, madre. Bueno, rímonos, pero... Bueno. Ten cuidado, non digas a Vai nai... acabar a batería da cámara. Non digas a naide que tes esa planta. Xa te conto a ti na máis, porque ben sei que... Bueno, habémola probar cando madure. Oixe, eu penso que xa isto dá unha cousa así que eu xa vou máis de mareada. Aquela cámara. Bueno, iso non arranques, tes aí o raño, non arranques, Non. Bueno, ala, hasta que madure. Vala, hasta logo. Bueno, pois nada, como di, hasta que madure. Bueno, pois xa rematei a miña intervención, moitas grazas. Moitísimas grazas, Carmen, por compartir este radiante proxecto. Bueno, É grazas. precioso e impresionante, de Grazas verdade. a vos. As preguntas...